Xa. Mira, resulta que aquí sale porquerías, salen, como se chama, xa se dixo a señora que se limpiara 3 veces. Nós vivimos nunha zona de onde realmente hai ratas, ven bichos, cucarachas, formigas. Neste momento non collen as formigas porque como non está no tempo das formigas hasta ahora, pero no brao este é un puro infestadeiro de trapallada. Que fagan o favor polo menos que pagan a alguén o que limpen e que rocen, que está nunha frente dunha casa e vive unha persona maior e non podes ter as portas abertas tampouco. Isto é unha denigración, parecemos que ainda estamos peor que no siglo XXX. Esa es, nosotros soy la región y es algo de Galicia. Tamén se lle dicen que se quer sair da foto que tamén salga. Bueno, pues sacámoslo a ver que pode estar mañá, así fan vos casos, que un pouco que a ver. É que isto parece... Saca outro día, non, porque ese dou de continuación, porque outro día se quero reportar. Isto é malo del broce, de queixas que había, porque non sei